Como se de auténticas estrelas de Hollywood se tratara, os actores participantes no calendario solidario de Ámbar foron recollendo o seu trofeo. A entrega simbólica de premios tivo lugar esta mañá no Teatro Elma da Pobra, onde se presentou a sexta edición deste calendario. Estamos, pois, por sexto ano consecutivo presentando o noso calendario solidario, onde diferentes empresas da comarca colaboran pois para apoiarnos no que é o pois no soporte económico que tanta falta nos fai para levar isto adiante. É un placer recibir a Ámbar, porque, bueno, sodes unha asociación que dá exemplo, que é unha asociación para presumir dela, non? Na nosa comarca, pois tantos anos traballando por unha causa como é a integración social e física e real das persoas que teñen algunha diversidade funcional. Un ano máis as fotografías recrean as portadas de películas españolas. Títulos como Elisa e Marcela, Que se mueran los feos, ou Dolor e Gloria ilustran os distintos meses do ano. O resultado non pode ser mellor, dada a profesionalidade dos actores, do fotógrafo e de todos os colaboradores na ambientación, decorado e vestiario. Los que podemos apoyar de alguna manera, sea gráficamente, sea, es decir, de alguna manera llevamos bastantes años intentando hacer algo que todo el mundo tenga en su casa, que sea un recuerdo, y espero que sean 100 años más y que sigáis aportando toda la fuerza que habéis aportado para este año. Agradecer desde aquí primero a la gente de Ámbar, que me hacen siempre caso, soy un tío muy raro, y siempre que le digo, vamos a hacer esto, dice, pues ya está, otra locura más. Vale, hemos conseguido un calendario creo que bastante potente. Dende Ámbar quixeron tamén agradecer a colaboración da Academia Llara, que un ano máis foi a responsable da caracterización dos actores.